Xogas moi pouco en Liga con Víctor Fernández. 140 minutos temos apuntado, 8 partidos. Porque non renovo directamente. Amenazas presidente, director deportivo, se non renovas non xogas, se non renovas non xogas. E eu fixen todo, ainda que non o parezca, fixen todo para quedarme no Celta. Habrá xente que pensa que non, pero que pasa? Que cando non te valoran, cando xa te engañaron, non queres que te volvan a engañar. Sí que eu notaba un apoio increíble do aficionado, da xente na calle, da prensa. Era un chaval da calle que falaba galego, e parece que porque falaba galego era está falando galego, sabes? Eu falaba galego porque era o que falaba na casa. E a mí no club non me valoraban, e como me tuveron aí, entre comillas, bueno, bonito e barato, pois pensaban que podía seguir sendo así. Quero quedarme aquí, pero aquí me dan e ali me dan 20. Vamos a intentar que que me dá me dé 10. Claro. Non pasou. Jiji, jaja. Sí, doi, porque despois ainda por encima ti sempre quedas de que te vas por diñeiro, que te vas por tal. Sí. Eu, ao final, está claro que me vou un pouco porque non me valoran. Pero eu hubiera quedado por a mitad do diñeiro que me daban, hubiera me quedado, pero nunca me tomaron en serio. E eles sempre pensaron que eu non me podía ir. Así foi que despois denunciaron, me levaron a xuízo en España, en Europa e no mundo, e perderon en todos lados.